traballadora social, ademais como profesión promotora dos servicios sociais, ten como éxito fundamental a interacción da vida das persoas, e coa súa contorna. E tamén promocionar a participación social da súa comunidade e romper as barreiras que algunhas persoas lle dificultan para esa participación activa. A Fonsagrada é un exemplo de estilo de vida dentro do rural galego. Queremos mostrar aos servizos sociais a función que fai de equilibrio, de protección dentro da súa población, dentro da súa comunidade. Somos o primer servicio de información e de achega de recursos á poboación que existe no local. Os servicios sociais facilitan que as persoas permanezcan no seu entorno, dando servicios de proximidade, fomentando tamén o emprego e creando unha rede local de apoio e facilitando tamén as comunicacións entre diversas xeracións, tanto cos nenos e poboación maior. E todo isto se anexa, quero dicir, aquí os xóvenes acompañan as persoas maiores e moita xente que está en activo precisa tamén dos servicios sociais para que lle demos un apoio a facilitar a conciliación familiar. O rural de Galicia sempre foi unha población onde primou moito o principio da solidaridade. Primeiro porque o propio aislamiento e a falta de servicios e de recursos obligaba as persoas a axudarse mutuamente. A soidade, o papel da soidade hoxe na cidade agrávase moito. Aquí non, aquí tes unha rede de apoio local. O vecín vai estar aí a túa porta para axudarche. Es el cuarto B, vamos. Ai. Porque eu solo non podo andar. Claro. Ten que me levar agarrado. Hola, buenas. Ya estaba esperando que me llegaras. Sí. Para ir contigo a dar un paseo. Sí, vamos dar un paseo. Pola mañá ven e fai a limpieza. Fai a cama, limpia os cristales, límpiame todo. E volve ora unha hora sacalo. Ben, vestes agora, xa estaba esperando para salir. Mira, eu salí van. Gostalle moito de dar o paseo. Mira que despacín vai, pobre. Ele ten 95 anos, vai para 96, e eu teño 88. Si vivimos toda a vida no rural. E estamos vivindo aquí no noso piso, e os fillos queren que morremos aquí, e a nós tamén. Eu onde lles digo moitas veces, digo iso, se queréis vamos para unha residencia. Que non se acorda. Está claro que nos espacios urbanos están en crisis, está habendo un problema habitacional importantísimo derivado sobre todo, na miña opinión, do encarecimiento da vivienda, que se solucionaría se houbera unha aposta clara e fuerte polas zonas rurales. Os servicios, ao mellor, sí que é o deficitario, non? Hai que apostar moito polos bons equipamentos da atención primaria de saúde, donde os ciudadanos non nos teñamos que desplazar a distancias tan elevadas para ir a atencións fundamentales como é o médico, o dentista, etc. Iso é unha pelea que temos que defender. O rural fomenta un estilo saludable de vida que axuda a previr enfermedades, tanto de Alzheimer como da depresión, porque ofrece un entorno de calidade do aire, calidade da auga, calidade dos alimentos. Isto axuda a que a xente viva máis e mellor.